Amelia. Eu non sei se teredes que estudar iso de Feixóo de que agora diga verdades, porque viña falando con Margarita Ledo xustamente camiño deste lugar e contábame ela que Feixóo acababa de dicir unha verdade que non era esa, era outra. Entón aquí algo pasa. Dixo, e hai un corte onde xustamente a súa voz acabe falando da lingua e da súa posición ao seu respecto. Parece que dixo, non parece, está grabado: coñecemos o galego, hablamos castellano. Quedou clarísimo cal é a súa posición. A min tedesme que permitir que as primeiras palabras que diga, igual que fixo referencia a Ana a iso, máis na nosa cidade tivo ademais unha especial importancia, sexan para parabenizar a todas esas mulleres que saíron á rúa o pasado 8 de marzo en defensa dos seus dereitos. Realmente significan esas mulleres, acompañadas tamén de moitos homes, pero sobre todo esa forza de quen non quere retroceder, non quere, desde logo porque sabe que no momento en que nos paremos estamos retrocedendo e que queren seguir avanzando. E tamén porque en Santiago sempre houbo moitas mulleres que pasaron décadas da súa vida e que continúan pasando defendendo xustamente os seus dereitos, querendo transformar este mundo e querendo acabar co patriarcado. Moitas mulleres de Compostela ou ligadas a Compostela. Eu quería lembrar a dúas cas que partillei moitísimos espazos de activismo feminista, a Rosa Basabe e a Begoña Camaño, dúas persoas desaparecidas a que votamos de menos, mas o certo é que hai outras que estades aquí nesta sala, outras que ides nesta candidatura, as que traballades por libre ou organizadas arredor de todos eses movementos que dan vida a esta cidade, que deron vida e que continúan a dar vida, porque esta é unha cidade fondamente asociativa. Poderíamos dicir isto do asociacionismo cultural, do lingüístico, do social, do ecoloxista, de todo, pero poderíamos falar, no caso concreto do feminismo, desde esas pioneiras de HM, as galegas 8M, pasando pola Marcha Mundial das Mulleres, o Foro Feminista, Mulleres Transgredindo, Mulleres da Universidade, a Secretaría de Mulleres da CIGA, a Asamblea de Mulleres de Galiza Nova, as Mulleres das Segas, de Andaina e tantas outras. O certo é que en Santiago é un espazo especial xustamente para que haxa esa reivindicación feminina, porque non podemos esquecer que de Santiago, moi concretamente de Conxo, é unha muller que nos guía ás mulleres e aos homes que queremos justamente unha transformación máis radical deste país e desta cidade. Unha muller que dixo unhas palabras tan fortes como esas de: eu son libre, nada pode conter a marcha dos meus pensamentos, eles son a lei que rexe o meu destino. Esa, Rosalía de Castro, non? Agora hai que dicir de Castro. Mais como Rosalía, tamén é de Conxo outra muller anónima, unha muller descoñecida, seguramente para moita xente desta cidade, unha muller como Consuelo Otero Rial, unha veciña asasinada no ano 1936, coa que tamén queremos simbolizar esa necesidade de recuperarmos a historia das mulleres de Compostela, recuperarmos a nosa memoria histórica. Estes días Luís Bará, que nos acompaña, un dos deputados, os varios deputados e deputadas que nos acompañan, presentou no Parlamento Galego a proposta dunha lei de memoria histórica galega. Foi un momento emocionante, creo que para todas aquelas persoas que entendemos que son precisas a verdade, a xustiza e a reparación. Eu, como se fixo referencia a iso, desde logo, o momento máis emocionante destes últimos 4 anos na Deputación da Coruña, sen ninguna dúbida, foi ese acto que fixemos en honra de José López Bouza e de Ángel Casal,
que eran presidente e vicepresidente da Deputación da Coruña, ou Ángel Casal tamén alcalde desta cidade, asasinados justamente no 36. Foi un acto absolutamente emocionante en que estivestes ademais varias das persoas que estades aquí, entre elas tamén Mini, ese tamén loitador pola nosa memoria. Como Rosalía, o BNG ten raíces no Concello e ten raíces neste país. Vivimos momentos convulsos, moi rápidos, moi volátiles, e momentos en que, como tamén se acaba de dicir, Galiza xógase manter a súa identidade, ser capaz de defender os seus dereitos ou diluirse como queren algúns até desaparecer. E tamén, en ocasións, tamén nos parece que Santiago se está desvertebrando, que en Santiago comezamos a botar en falta eses espazos de encontro, de sentimento de orgullo, de cidade. Levo casi 37 anos aquí e é verdade que fixen a miña particular viaxe polos territorios. Non son de Sar de toda a vida, aínda que agora poida dicir que son de Sar para toda a vida, mas o certo é que viaxei e estiven en moitos dos barrios e do rural de Santiago de Compostela, dunha cidade que non remata como pensan moitos na Rúa do Vilar, non remata na Senra, non remata no centro, non remata no urbano, unha cidade moi variada, e por iso creo que hai persoas que coñecemos tamén lugares moi distintos e vivimos en lugares moi distintos, no Ensanche, en plena zona bella, no seu rural, en moitos lugares. E sabíamos cales eran os nosos lugares, os lugares de encontro, os espazos en que estábamos as persoas que residimos en Compostela. E agora observo, hai xente que me conta que falta ese proxecto de que queremos ser a medio e a longo prazo. Faltanos visión de futuro, planificación, pensar e construir ese Santiago das décadas dos anos 20 e 30 do século XXI. E iso é o que queremos facer as mulleres e os homes de BNG, e queremoslo facer con todos vós, con todas vós, por en marcha un novo proxecto de cidade viva, dinámica, consciente das súas potencialidades, coa ambición de recuperar todo o peso político que nos corresponde como capital de Galiza. Para iso, sen ningunha dúbida, é imprescindível conseguir que a cidade histórica teña identidade, que a cidade histórica teña vida propia. Para ter vida propia, ten que ter todos os servizos. Ten que ter internet, ten que ter ascensores, ten que ter centros de día, ten que ter comercio de proximidade e non todo tendas de souvenirs. Para iso, para conseguirmos ese Santiago do futuro tamén, ten que ser moito máis áxil, non conseguir licenzas, ten que haber moitísima máis rapidez na relación entre santiagueses e santiaguesas co Concello. Ten que haber moitísimo máis traballo directo, porque queremos unha cidade con vida, sen trabas, sen atrancos, onde dereito á vivenda sexa unha realidade. Apostamos tamén por un Concello orgulloso do seu rural, un rural vivo e productivo, como dixo Navia, co que temos unha débeda histórica, unha débeda que temos que satisfacer. E non podemos seguir vivindo de costas á universidade, como levamos facendo nos últimos anos. A universidade supón, desde logo, unha fortaleza inmensa en formación, en capacidade de ofrecer e de dotarnos de talento e de innovación, pero tamén en posibilidades de traballo, de emprego, de aproveitar sinerxias e traballo conxunto para recuperarmos esa mocidade emigrada que ten que volver a Compostela. Reivindicamos sempre que vivimos nunha cidade integradora, diversa, mas é certo tamén que son precisas campañas de sensibilización para eliminar calquera posible discriminación sobre os diferentes xeitos de amar e de vivir. E niso tamén seguimos a Rosalía. Accesibilidade que saíron e mobilidade eran lóxicas que saíron. Moitas das cuestións que vou comentar estaban resumidas nesas palabras que escollestes para esa improvisación de Alba María. Accesibilidade e mobilidade non poden ser dúas palabras sen contido real. Teñen que ser a prioridade dun Santiago social, que teña servizos públicos de primeira, que afronte de verdade a pobreza, en que se apoie e se recoñeza como merece o traballo realizado por tantos colectivos pioneiros en atender a diversidade funcional.
Uns colectivos que sempre ides por diante das administracións, formulando o que é lóxico, unha verdadeira democracia, unha democracia que estea xustamente baseada en que todas as persoas poidan vivir vidas dignas. Iso xustamente é o que queremos. Por iso